moitos persoaxes famosos que compartirán con nós a nosa historia. En primeiro lugar, temos a Brancaneves, a rapaza que conseguiu recuperarse do envelenamento da súa malvada madrastra. Acompáñanos hoxe para compartir con nós a súa experiencia. Empezamos coas preguntas. Como é a raíña e como te trataba? Pois a raíña era moi cruel comigo, mandábame facer todas as tarefas, dormir no sótano día tras día, só lle preocupaba a súa beleza e conseguir máis e máis poder. Todos lle temíamos. Como se te ocurriu fuxir e refuxiarte no bosque? Non me quedou outra, escoitei os seus berros cando o seu espello máxico lle dixo que ela xa non era a máis fermosa do reino, así que tiña que elexir entre morrer ou tratar de sobrevivir no bosque. Atopei aos ananiños e ali todo cambiou. Tive moita sorte. É certo. Hospedaxeste nunha casiña no bosque. Como te trataron ali? Pois, cando entrei na casa, estaba tan cansa que me deitei a dormir. E ao despertar, os ananiños estaban asustados. Como se me tivera medo. Pero, en canto nos coñecimos e lles contei a miña historia, non fixeron nada máis que axudarme. Eran maravillosos. Non pasaban moito tempo na casa porque tiñan moito traballo. Eu cociñaba, paseaba, todo era moi tranquilo. No medio da natureza eu estaba encantado. Como consigo a raíña envelenarte cunha mazá? A verdade é que todo foi moi rápido. Eu teño os recordos algo confusos. Recordo que unha velliña chamou á porta e amablemente me ofreceu unha mazá. E a min encantan as mazás e eu non pensei que pudera estar envenenada. Segundo lle din a primeira trabada, desplomeime. E cando despertei xa vin os ananiños, ao príncipe e todos os meus queridos animais do bosque arredor miña. Moitas grazas, Brancaneves, por acompañarnos e compartir con nós a túa historia. En segundo lugar, temos o porquiño maior que construiu unha casa de ladrillos e conseguiu salvarse el e salvar aos seus irmáns das mans do lobo. Imos comezar coas preguntas. Os teus irmáns decidiron invertir pouco tempo nas construcións das súas casas. Como tiveches a idea de construir a casa de ladrillos? Pois sabía que os ladrillos son moi resistentes, manteñen a temperatura e case nada pode destruir. Gústame facer as cousas ben, aínda que me leven tempo. Como te sentías cando o lobo estaba atacando e amenazando aos teus irmáns? Estaba moi asustado, pero non podía sair da casa, porque o lobo podíame comer. Menos mal que eles puderon correr e chegar rapidamente antes que o lobo. Como se vos ocurreu a idea de poñer a bota a ferver? A ver, o lobo primeiro soplou, pero non conseguía tirar a casa e comenzamos a escoitar ruídos no tellado. Entón, démonos conta de que quería saltar pola chimenea. E puxemos a auga a ferver para defendernos. Volvíchedes a ver o lobo polo bosque? Sí, pero de lonxe. Desde aquela tenos medo e non se atreve a chegarse demasiado. Gracias por compartir con nós a túa historia, porquiño.
A continuación, seguimos con Cincenta. É unha rapaza bondadosa e traballadora que vivía coa súa madrastra e medio irmáns no castelo familiar. Todas a trataban moi mal, como a unha escrava. Todo cambiou despois do baile real, onde coñeceu ao príncipe. Benvida, Cincenta. Imos comenzar cas preguntas. Mentras vivían teus pais, gozabas dunha infancia feliz. Pero todo cambiou cando quedaches orfa ao cuidado desa muller. Como te trataban? Tratábame moi mal, era a súa escrava para todo. Todos os días acababa moi cansa, prefería as miñas medio irmáns antes que a min. O teu desexo era ir ao baile, pero ela non che deixou. Que significou para ti a aparición da fada? A miña madrastra non me deixou ir, porque tiña que facer as tarefas da casa e a cea para cando chegaran. Cando apareceu a fada, foi un momento especial e inolvidable, cumprindo o meu soño de poder ir ao baile cun vestido e uns zapatos fermosos. Non o podía creer. Como foi o baile coñecer ao príncipe? O baile foi un momento máxico, ao igual que coñecer ao príncipe. Era un mozo moi fermoso e bondadoso. Pasamos toda a noite falando e conxeniamos moi ben. Como é agora a túa vida? Manter relación ca madrastra? Agora sou unha persoa moi feliz e síntome moi respetada. Apenas teño contacto con ela porque me fixo moito dano. Non lle gardo rencor, pero non quero que forme parte da miña vida. Gracias por acompañarnos, Cincenta, e compartir con nós a túa historia. Desexamos o mellor. Agora están con nós Hansel e Gretel, os irmáns que conseguiron sobrevivir ao maltrato da bruxa. Como vos sentichedes a abandonarvos no bosque? Pois, cando escoitamos, eu póxeme moi triste. Quería entrar na súa habitación e axudarlle a buscar outras formas de sair adiante. Tiña gas de chorar, pero non o cheguei a facer porque Hansel non me deixou pasar. Eu tamén sentía moita tristeza, pero entendín que a miña irmá e eu éramos unha carga para meu pai. Teríamos que buscar algunha forma de sobrevivir no bosque. Como vos atrevestedes a confiar nunha descoñecida entrando na súa casa? Eu pensaba que era a única opción de salvarnos, porque non tiñamos ningún recurso. Pois eu pensaba que non era moi de entrar, pero Gretel insistiu. E non era bon momento para discutir, así que acabamos entrando. Ela parecía amable, tiñamos tanta fame, estábamos tan cansos. Como lograstedes librarvos da bruxa? Pois a verdade é que non o sabemos ben. Todo foi moi rápido. Entre que eu estaba na gaiola, desesperado, sabíamos que en calquera momento a bruxa me comería. Foron varios días de moita angustia. Como a bruxa non vía moi ben, íamos tirando, conseguindo enganala coas ideas que se nos ían ocurrendo. Pero, cando se feriou co lume, aproveitamos para escapar. Como conseguistes facervos co tesouro? Eu pensaba que o máis importante nese momento era fuxir, pero Gretel, que sabía onde guardaba o tesouro a bruxa, pensou que se levábamos as riquezas poderían axudarnos a manter a casa e sair adiante. E fíxenlle caso. Non tiñamos moito que perder, a bruxa estaba ferida. Nós éramos libres, pero pobres. Con aquel tesouro solucionaríamos a situación familiar. Así que arriscamos, collemos o tesouro e marchamos sen mirar atrás. Sen saber como, atopamos o camiño de regreso a casa e por fin nos reencontramos con noso pai. Grazas, rapaces, por compartir con nós a vosa historia. Aquí temos a cabra puchiña vermella, a nena que se cruzou con lobo cando ia a visitar a súa avoa. Comecemos coas preguntas. Na túa mente crías que o lobo era bo? Mira que teño escoitadas moitas historias do lobo, todas malas, pero foi tan amable comigo que confiei e fixenlle caso. Fun polo camiño que me recomendou. Como foi o camiño ata a casa da túa avoa?
Fíxoseme un pouco longo, pero como son algo despistada e non son moi boa orientándome, pois non lle di moita importancia e dediqueime a coller flores. Tanto a miña avoa como a min nos gusta moito e sempre que a visito levolle flores frescas. Como che distes conta que o lobo estaba a facerse pasar por túa avoa? A súa voz sonaba un pouco ronca e ocupaba moito na cama. Empecei a facerlle preguntas e case me papa. Menos mal que conseguín escapar e pedir axuda. Como te sentistes ao saber que o lobo está detido? Pois a verdade é que estou máis tranquila, xa que non teño medo en atravesar o bosque e desfruto moito dos meus paseos para visitar a miña avoa. Grazas por acompañarnos e compartir con nós a túa historia, Carapuchiña. Agora recibimos a Bela, a moza cuxo pai desapareceu fai xa 2 días. Ola, Bela, como te sintes despois da desaparición de teu pai? Voto en falta. Estábamos tan unidos, pero teño esperanza de que está ben, porque meu pai é moi intelixente e amable. Non quero creer que lle ocorrera algo malo. Sabemos que a xente se está volcando contigo, axudándoche na busca do teu pai. Que lles dirías a todas esas persoas? Estou moi agradecida, non me deixan só. Se traballamos unidos somos máis fortes. Atoparémolo, seguro. Que tes pensado para encontrarlo? De momento, revisamos toda esta parte do bosque. Estamos refacendo camiño e revisando as zonas onde se viu por última vez. Seguiremos patrullando e viaxeando. Nas próximas horas xa accederemos ao castelo. Crees que a lenda da bestia que habita o castelo podría ser verdade? Non creo nese tipo de lendas, porque non teñen ningún sentido. Eu só estou preocupada por meu pai e non me rendirei ata topalo. Moitas grazas, Bela, por acompañarnos. Contas coa nosa axuda para que o precises. Desde aquí queremos pedir a toda a xente que poda ter algunha información que axude na investigación que se poña en contacto co programa. Por último, temos con nós al xigante. É hoxe unha persoa distinta. Deixa atrás a tristura e a soidade dos últimos tempos, nos que ninguén se achegaba ao seu xardín, no que sempre era inverno, agora goza da compañía dos nenos e participa con ledicia nos seus xogos. Estamos maravillados coa beleza do seu xardín. Moitas grazas, a verdade é que é fermosísimo. Xa non só polas variedades de flores e árboles que hai, tamén polas sensacións que transmite, que levantan o ánimo de calquera. Como se sinte ao ver que por fin chegou a primavera? Pois levaba meses moi preocupado e moi triste, sen decatarme que estaba nas miñas mans. Só tiña que ser amable e deixar que os demais tamén desfrutasen. Imos trasladalo no tempo. Que lle fixo construir o muro? Creo que os anos foron facéndome malhumorado. As penas e a falta da miña esposa convertéronme nunha persoa triste e que non soportaba as risas e o gozo noutras persoas. Ver xente disfrutando no meu xardín dábame moita envexa e enfadábame. Pensei que o muro xa non me sentiría así. Como decidiu entón derrubar o muro? Que lle fixo cambiar de opinión? Ao principio estaba máis tranquilo, pero ver que a neve non se ía, as flores non saían e o canto dos páxaros non me espertaba nunca. Aumentou a miña tristura e pensei na miña muller. A ela non lle gustaría ver o xardín tan abandonado. Ela gozaba vendo as crianzas xogar e coidando das flores. Algo sentín por dentro e, sen pensalo, púseme a desfacer o muro. Cree que foi unha boa decisión? Totalmente. Coa caída de cada pedra libereime da envexa e ata a dor que sentía diminuiu. As nenas e nenos axúdanme moito. Son outra persoa. Comprendín que todo é mellor cando se comparte.
Que hai que deixarse axudar e querer, non limbrarse dos demais. Estou moi agradecido de todos estes pequenos que me devolveron o sorriso. Foi un placer coñecerte, xigante. Desexamos que a túa historia inspire a outras persoas a buscar axuda cando precisen e tamén a ser máis amables cos demais. E isto é todo en De Conto. Vémonos a semana que ven.